Ben, boas tardes, benvidos e benvidas á sesión ordinaria do mes de xaneiro. Comenzamos entonces a orde do día con un primeiro punto que é unha moción do Grupo Municipal do PP, do Partido Popular, relativa á construción dun parque infantil público na parroquia de Santa Cruz. Ten a palabra a concelleira. Boa noite a todos e todas. Señora González. A moción que hoxe trae o Partido Popular surde a raíz das carencias que presentan os núcleos rurais do noso concello e, en concreto, o de Santa Cruz. Na parroquia de Santa Cruz viven entre 120 e 130 nenos e nenas aproximadamente, de entre 0 e 14 anos. É a única parroquia do concello que non conta cun parque infantil público, é o único espazo deportivo que ten, que é a pista deportiva da Granxa. Atópase nunhas condicións lamentables, a verdade. O Parque da Unitaria da Granxa leva máis ou menos 5 anos pechado ao público porque se cometían actos vandálicos na escola e, a pesar de ter o portal pechado, os actos vandálicos síguense producindo. A min pareceme razonable que o portal se manteña pechado e, ademais, estamos en tempo de pandemia e fai que para o alumnado sexa un lugar máis seguro, non? E, ademais, teñen un horto onde os pequenos cultivan na primavera e, no caso de que o portal estivera aberto, pois eso igual non sería viable. Por outra parte, a pista deportiva é utilizada polos nenos e nenas do cole, tamén é frecuentada por nenos e adolescentes a diario, por persoas que van xogar ao tenis, por asociacións culturais e tamén porque é o lugar onde teñen lugar as festas parroquiais, as festas de Santa Cruz. As últimas actuacións que tuveron lugar na pista deportiva da Granxa foron hai 8 ou 9 anos, máis ou menos, e consistiron no mantemento do pavimento e pintado de marcas para delimitar os campos de xogo. Cambiáronse as redes das porterías e colocáronse valados que impedían a perda do material deportivo. E desde esa non se volveu a levar a cabo ningún tipo de actuación para manter a pista en condicións. Actualmente non hai porterías e os paus que suxeitaban as redes están, pero as redes non están, non se pode xogar sin que as pelotas se vayan para as fincas colindantes. E a focha que hai no pavimento cada vez é máis grande e as marcas de pintura están casi desaparecidas. E, por último, no 2018 retirouse un elemento de xogo do Parque da Unitaria para o seu arranxo, pero tampouco se volveu a colocar. E o que pedimos é o seguinte: a creación dun parque infantil público, o arranxo do pavimento da pista deportiva da Granxa, que se pinten as marcas que delimitan os campos de xogo, se repoñan os elementos deportivos como as canastas e as porterías, a colocación dun punto de iluminación e colectores para o lixo, que se arranxe a entrada que vai dende a estrada ata a pista, porque nos días de choiva se forman grandes pozas de auga, e tamén pedir a maiores que se repoña o cristal da marquesina que hai enfrente da Unitaria, porque está roto e, aparte, hai cristales no chan e supoñen un perigo para as persoas usuarias e para os animais. Está introducindo puntos que non están nos acordos. O arranxo do acceso non está e o da marquesina se acaba de recoñecer que non. Ten a palabra a concelleira socialista. Ben, boas noites. Nos vamos a recoller todo o que expón esta moción no que vostedes piden nos puntos. Eu digo que oxalá eso tivera claro todos os anos gobernados polo Partido Popular, porque é unha pena que non se fixeran mantenementos necesarios todos estes anos atrás para ao final chegar a ter esas instalacións públicas en tan pésimas condicións. De todos modos, alegrome de que agora se centre no que é necesario e obrigatorio para as entidades públicas. Nos vamos a ver a viabilidade desta moción. Levamos executados ahora mismo 2 parques infantís. Temos moitos proxectos prioritarios por moitos motivos,
pero non descartamos estudiar esta moción e ver a realidade da necesidade. Entón, en principio, o Partido Socialista se vai abster. A palabra ao Bloque Nacionalista Galego. Boas noites a todos e a todas. Ben, é certo, como di na súa moción, é dicir, que a parroquia de Santa Cruz, na cal tamén vivo, pois é a única do noso concello que non conta cun parque infantil público, non? E tamén é certo que leva uns anos pechados, e eu falei concretamente, pois hai un par de semanas coa directora do centro de ensino, e o que me comunicou é que leva pechado, pois, agora últimamente por motivos de saúde pública, non pola COVID. Descoñecía en principio que houbera eses problemas de vandalismo que comentaba, non? Ben, non é que este pechado agora mesmo por outros motivos, non? Que máis dicir? Ben, solicita a construción dun parque infantil na propia parroquia, non? Como ben dixen, é dicir, estamos de acordo en que é a única parroquia do concello que non conta cun parque destas características, agaso que se atopa pois dentro do propio recinto da escola unitaria, non? Pois ben, o que pasa é que para executar unha obra, é dicir, a obra que solicita na súa moción primeiro habería que contar cuns terreos públicos, non? E na parroquia de Santa Cruz agora mesmo os terreos públicos que contamos serían aquí abaixo, pois no que é no campo da feira, é dicir, que está próximo bastante ao que sería o Parque do Castelo, e outro terreo público que contamos pois sería nas proximidades, nas inmediacións da ponte da autovía, que é o lugar pois que necesitan os autobuses, ou que son os autocares, para dar a volta cando van recoller o alumnado transportado, non? Que máis? Tamén solicita o arranxo urxente das pistas deportivas que hai detrás do recinto escolar, non? Lembrarlle que no pleno do 12 de setembro de 2019, no primeiro punto da orde do día, figuraba nos investimentos financieramente sostíveis a construción do Centro Sociocultural de Santa Cruz, cun orzamento, pois, bueno, de uns 91.441 euros, dos que o Concello pois teria que aportar un total de 9.523 euros. Sí. Ben, aprobouse por unanimidade e vostede estaba presente na votación. Si observa o proxecto, poderá apreciar que parte do centro sociocultural vai chegar aos lindes das pistas deportivas. Entón, é dicir, si se comete un tipo de actuación nas pistas, agora mesmo, como pide vostede urxentemente, non? Pois, dentro de 2 días, é dicir, en datas vindeiras nas que se cometa a actuación da construción do centro sociocultural, pois o que conlevaría sería un deterioro maior destas pistas, porque as pás, excavadoras, camións, etc., teñen que acceder por aí. É a única vía de acceso que teñen para poder facer esta construción. Entón, agora mesmo, non corresponde facer ningún tipo de actuación neste sentido. Ten a palabra a Concello de Servizos Municipais. Ben, boas noites a todos e a todas. Somos coñecedores de que a parroquia de Santa Cruz demanda un parque infantil dende fai tempo, pero como acaba de dicir o compañeiro do BNG, hai diferentes obras ou reformas que se foron levando a cabo e que se van a levar a cabo, pois que fan que non se xa inminente, digamos, a construción do parque infantil ou a reforma das pistas deportivas na parroquia de Santa Cruz. Gustaríame indicarlle que o xogo que se rompeu na escola foi sustituído por outro. Non veu de volta ese mismo, pero sí foi sustituído por outro balancín. Bueno, a concelleira de Educación, que foi a que promoveu a construción dese parque co seu chan de caucho, pois mo acaba de comentar, porque diso xa fai pois un par de anos seguramente. Pouco máis que añadir. Nós somos partidarios de facer parques infantís nas zonas rurais do Concello. Acabamos de terminar a obra de accesibilidade do parque infantil que se construí no Camiño Ancho fai apenas un ano, e mañán mismo inauguramos o parque infantil da Lombiña, que tamén pois foi reformado e está dotado con xogos inclusivos e con chan de caucho. Polo tanto, pois a parroquia de Santa Cruz, pois cando chegue o momento, estén as obras rematadas e todo este un pouco estructurado, pois tamén seguramente poda contar co seu parque infantil. Ten a palabra a voceira do Partido Popular.
Ben, en canto ao xogo infantil non se repuxo nin ese nin outro porque as marcas están no chan e as fotos previas a retirar ese xogo confirman que os xogos que están son os que estaban cando ese xogo se rompeu, e non se repuxo, vamos. Hai fotografías que o demostran, non é que o diga eu porque sí, vamos. E despois, en canto ao lugar de ubicación do parque, pois eu non digo onde ten que poñerse o parque, simplemente que o que os veciños demandan é un sitio onde levar os nenos dentro da parroquia e que poidan disfrutar. E as pistas arranxáronse en anteriores mandatos porque ali había porterías. Eu vexo ben que se vai a facer o centro sociocultural, pero creo que unha cousa non ten que ver ca outra. Unha portería non vai a entorpecer os traballos para o centro cultural, pintar as marcas do chan tampouco, poñer redes divisorias para que as pelotas non se vayan para as propiedades dos veciños, pois tampouco. Un punto de luz superimportante, porque ali cae a tarde e xa non se ve. Colectores para o lixo, vamos, é que eu vexo ben que se vai a facer o centro sociocultural, pero creo que se pode actuar sobre a pista porque ten un montón de carencias, o sea, non só xa arranxar o pavimento, que a focha que ten me parece grave porque os nenos caen ali, pero bueno, nada, eso solamente. Por do socialista, algo máis? Venega. Ben, vamos a ver, eu sempre me lembro do día 11 de maio de 2011 na Escola da Granxa, porque penso que habíamos varios que estamos aquí en Concello e estábamos ali. Lembro-me, pois, moi ben por un motivo, porque foi a primeira miña intervención nun mitin público, vale? E lembrarlle que daquelas instalacións da escola, pois, deixaban moito que desexar. As pistas deportivas, pois, estaban prácticamente no estado no que se atopan agora, ou incluso peor. E a respecto do parque infantil, mellor nin falemos, porque o único que había era, contábase cunha casiña para xogaren os rapaces, o chan todo cheo de pedras de fochas, e unha canastra, pois, que non era nin canastra, vamos, que aquilo era impracticable para o baloncesto, sí. E, cando xa daquela, pois, xa era obrigatorio o emprego do caucho nos parques infantís. Ou, senón, pois, serva ou outros tipo de materiais que non causaban ningún tipo de danos ás crianzas. Hai imaxes, pois, do 5 de setembro de 2017, por certo, nas que sabe vostede, e nas que se evidencia o estado do parque infantil. E no que, pois, xa a partir desas datas, pois, sí que se ve que hai un cambio, como se bliñou aquí a concelleira, vale? Na que se instalou o caucho e se melloraron os xogos para os rapaces. No último parágrafo da súa moción di que constitúa unha obriga para as entidades locais manter en boas condicións as instalacións públicas, así como poñer a disposición dos menores espazos de aparecemento e lecer, vale? É para este equipo de goberno e tamén para os que estiveron antes, non só para os de agora. Eu aquí escoitei en varias ocasións decir a vostedes que gobernaron durante 16 anos, decir, o que é o mesmo 4 maiorías absolutas, e en tantos anos prácticamente non fixeron ningún tipo de actuación na Escola da Granxa, porque de referencia ten as datas esas, e hai vídeos, e están colgados na rede, de 2011 e 2017. No 2011 penso que gobernaban vostedes, non? Entón, unha vez que se rematen, pois, con todas as actuacións no que vai ser o futuro centro sociocultural, a ampliación do mesmo, pois procederase a arranxar as pistas correspondentes e dotar de todo o material preciso. Bueno, máis nada. Concelleiro. Nós non dixemos que en Santa Cruz non tivese que haber un parque infantil, nin que non houvese que arranxar a pista. Solamente queremos dicir que agora mesmo, pois, non é a prioridade porque hai obras pendientes de facer. É un peche perimetral, si impediría o acceso á parte de atrás da escola, que é onde se van a levar a cabo as obras. Solamente eso. Sabemos da demanda dos veciños, sabemos que a pista deportiva necesita arranxos, pero creemos que antes deben de facerse unhas cousas para logo facer as outras. Simplemente eso. Tengo a palabra, concelleiro. Bueno, antes polo menos os nenos tiñan a donde ir a xogar. Agora nin eso teñen. Antes as porterías, pois,
estarían as redes estropeadas, cambiábanse, son conscientes de que se cambiaban, pero tiñan unhas porterías. Agora tampouco teñen eso. Un peche perimetral pola parte de atrás de todo da pista non influiría nas obras e un lateral tampouco. Pero, bueno, son solamente puntos de vista. Eu non estou falando das melloras que houbo, estou demandando algo que non hai. Nada, solo eso. Ben, pois nada máis entonces. Procedemos a votación. Votos a favor da moción, votos en contra, abstencións, e se rexeita con 7 votos en contra, unha abstención e 5 a favor. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa ao vertedoiro existente nas parcelas de titularidade municipal no polígono de A Tomada. Ten a palabra o concelleiro. Sí, buenas noches. Bueno, presentamos la moción porque ya hace tiempo que es patente la utilización inadecuada de algunas de las parcelas de propiedad municipal en el polígono de La Tomada, donde se acumulan residuos forestales, vegetales e incluso marinos en el verano, con el consiguiente deterioro y los problemas de olor y sobre todo la aparición de plagas de insectos y roedores. Entendemos que utilizar una parcela industrial de un polígono como vertedero pudo ser en su momento a lo mejor una solución transitoria, pero creemos que eso causa una mala imagen, es un uso inadecuado de las instalaciones e incitan incluso a que terceras personas, viendo lo que hay allí, pues depositen escombro y otro tipo de vertidos que realmente no van con lo que se debe hacer y se debe fomentar desde las administraciones públicas. Y por último, la sorprendente noticia del depósito de un cetáceo muerto las pasadas semanas sin ningún tipo de protección, entendemos que es el último ejemplo de la desidia en la falta de mantenimiento y uso de este tipo de instalaciones, y por ello lo que proponemos es reprobar la concejala de Medio Ambiente por permitir la acumulación de estos residuos, así como los restos del cetáceo muerto sin aplicar ningún tipo de medida de control, proceder a limpiar dicha parcela y cambiar el uso que se hace de la misma, así como, si es posible, cerrarla para que no se puedan verter de forma libre como se está haciendo el día de hoy. Partido Socialista. Bueno, eu despois de falar cos técnicos deste Concello e ver o funcionamento das parcelas ás que fan referencia, eu penso que están un pouco equivocados. A parcela que vostede fai referencia ten un uso de depositar residuos forestais, anteriormente pasados xa por unha trituradora, e vegetais. A verdade é que pode ser que teñan un pouco de area polas algas que se recollen, pero a verdade é que vexo un pouco unha intención de sacar todo de contexto. A sorpresa da noticia que vos sorprende tanto do golfiño, pois, bueno, eu non sei se saben que neses casos non se poden manipular por calquer persoa, nin se poden tirar nin deixar en calquer lugar. Isto ten un procedimento que se cumpliu en todo momento. Cando aparece un animal, neste caso estamos falando do golfiño, o que facedes vos referencia, pois procedes a dar o aviso a un xestor autorizado, ese xestor o recolle e é o encargado de facer o procedimento. Si ese xestor, nese momento, por o que sexa, porque pode haber infinidade de motivos, pois en vez de deixar o delfín non o pode recoller, non pretenderemos deixar o delfín na playa ou no paseo ou onde aparezca, porque creo que eso sí que non sería a maneira de actuar. Entón, bueno, se leva hasta ali e logo esa empresa xestora xa se encarga de facer o procedimento como debe de ser. Entón, polo que sei, en todo momento se está falando de unhas horas ou de un día, porque por moitos motivos pois igual non pode ser inmediato, pero creo que a xestión está ben feita e que o procedimento se fai ben desde este Concello. Nada máis. O BNG. Nos imos votar en contra porque, bueno, xa como nos ten acostumados o PP, o acordo central é reprobar a concelleira de Medio Ambiente e nos consideramos que neste caso, como en outros, non hai que reprobar porque se actuou con total responsabilidade, xa que se respetou o protocolo a seguir para o tratamento desa tipoloxía de residuos. Por lo tanto, xa digo, se actuou con responsabilidade e non apea a reprobación. Ten a palabra o Concello de Medio Ambiente. Hola, boas tardes a todos e todas. E, bueno,
Centrándome en primeiro lugar no asunto do golfiño, vostedes saben que o camión ten que recoller o golfiño con un brazo mecánico e esta labor non o pode facer en calquera lugar, ten que ser un lugar accesible e un lugar onde se causen, aínda que algunha molestia, as menos molestias posibles á cidadanía. Razón pola cual se retirou despois de que a CEMA fixese que sacase as mostras e de que quedase a disposición de que a empresa autorizada fose recoller os restos, se levou a un lugar axeitado, accesible, para que esta empresa pudera facer o seu traballo, non? Tardou uns días, porque, así foi, o sea, non foi inmediato, non foi dun día para hoxe, senón que houve un fin de semana polo medio tamén, e tardou uns días en chegar. Pensamos que foi un mal menor levar o cetáceo a un espazo donde, aínda que cause algunha molestia, que non dubidamos de que, calquera residuo deste tipo pode causar, era un mal menor se o comparamos con deixalo noutro lugar público, como así teria que ser, non? Dunha maneira ou de outra, hai que deixar o golfiño nun lugar accesible para que o camión da empresa autorizada o poda recoller. En canto aos residuos vegetais ou de algas no verán, non son para nada residuos contaminantes. Ali se levan os restos da poda, parte destes restos de poda se trituran coa biotrituradora que adquiriu o Concello e se tritura para facer material estruturante para os composteiros domésticos, non? E a veciñanza pode chegarse ali e recoller o que necesita. Tamén os restos de limpeza de playas como algas ou algunha cuncha que pode ir polo medio non son para nada material contaminante nin que xenera grandes problemas. Tamén, cando Costas fixo a limpeza de plantas exóticas, se levaron ali e están cubertas cuns plásticos ca finalidade de que non se esparzan as sementes e facer esta eliminación o mellor posible. En canto ao peche perimetral, estamos de acordo en que é un obxectivo deste goberno facelo en algún momento. Por ahora houve outras prioridades e non pudo levarse a cabo todavía. Nada máis. Ten a palabra o portavoz. Bien. Yo en ningún momento he dicho que el protocolo no fuera el adecuado. Entiendo que hay cosas que surgen, que son imprevisibles y hay que actuar en consecuencia. Nosotros lo único que ponemos en la moción es que el uso de la parcela, porque entendemos que no se debe usar como se está utilizando, independientemente de los desechos vegetales que ustedes nos cuentan. Yo creo que solo tienen que ir ustedes allí, hablar con los propietarios de las naves que están al lado y lo que padecen en verano. Todo está muy bien. Yo no he dicho en ningún momento que fueran residuos contaminantes, solo faltaría que fueran encima contaminantes, a ver si me entiendes, son inertes, pero no deja de causar problemas de plagas, de insectos y de ratas, porque solo tiene usted que acercarse por allí en verano y ve lo que hay por allí. Entonces yo no he ni criticado ni el protocolo, ni la forma de actuar, la urgencia o la necesidad. Sí que lo que les critico es la forma de hacer las cosas. Y entiendo que el uso que están haciendo ustedes de una parcela industrial no es para vertidos, porque no está ni catalogada así. Pero bueno, ustedes lo hacen como quieran. Los perjuicios que están causando se ven todos los días pasando por allí, no lo veo yo solo, porque además eso ha incitado a mucha gente a otro tipo de vertidos que hay allí a mayores, de los vegetales y estos que hablamos de las algas en verano. Pero sí que creo que es cierto que, como bien decían antes, creo que no es una forma de actuar. Creo que si pretendemos que las cosas se hagan bien, lo primero que tiene que tratar de hacerlo bien es la administración pública. Y en eso, pues creo que a veces incluso hay que dar ejemplo. Antes nos decía la portavoz del Partido Socialista que eso no se puede manipular por cualquiera, ni se puede hacer de cualquier manera, y estamos de acuerdo con eso. Por eso me supongo que habrá un protocolo de actuación que es el que entendemos que habrán seguido. Pero sí que lo que no se puede dejar es seguir de cualquier forma, sin ningún tipo de protección, con acceso libre a cualquier persona, a cualquier niño, a cualquier adulto, para manipular un cuerpo de un animal que ha perecido y ha aparecido de forma espontánea y sobre todo me supongo que sin buscarlo en nuestras playas.
Si ustedes dicen que no hay que manipularlo, lo lógico es que hicieran lo que nosotros decimos que hay que hacer, que es haberle puesto algún tipo de protección, señalización, haberlo cubierto, haber hecho algo. No depositarlo allí de cualquier manera 1, 2 o 3 días. Entiendo que, oye, las cosas no son inmediatas y la asociación que tuvo que venir a hacerse cargo de él no iba a estar esperando que ustedes le llamaran. Pero sí que creo que ustedes, una vez que deciden depositarlo allí, es cierto que probablemente está mejor que cualquier otra. En la playa lo mínimo que tenían que hacerlo es señalizarlo, protegerlo y apartarlo al menos de que no causara problemas a terceras personas, que es lo que nosotros denunciamos. No el protocolo de traspaso, el llevarlo o no llevarlo, sino que cómo hacen ustedes las cosas y que depositan en esa parcela que tiene un uso determinado cosas que realmente no se deben hacer y sobre todo en cómo deben hacerlo. Por los socialistas, algo máis que añadir? Polo BNG. Concelleira. Ben, é certo que aparecen vertidos incontrolados nesa parcela como aparecen no resto do término municipal. Aparecen entullos en Cabío, aparecen neveras abandonadas ao lado de calquera contenedor, a pesar de que o Concello ten un servizo e hai un teléfono, o de Urbaser, que chamando gratuitamente de balde te van buscar calquera moble ou obxeto que polas súas dimensións sea dificilmente manexables. Pois hai persoas que ou aínda non se enteraron ou non están concienciadas aceitadamente que abandonan os seus residuos en calquera lugar a pesar de ter un punto limpio na tomada, de ter un punto limpio móvil, etcétera, etcétera. Bueno, ali aparecen como aparecen en moitísimos sitios, a veces moito máis visibles, incluso na zona urbana, non? Penso que isto é difícil de evitar, aínda que dende o Concello e dende a Concellaría de Medio Ambiente tratamos de facer campaña para que se utilicen ben todos os contedores e todos os servizos que hai para xestionar ben os residuos. En canto a se é aceitado ou non o lugar, pois, bueno, ás veces non é fácil atopar un lugar onde deixar os restos de poda e bueno, hai que ir mellorando en todos estes aspectos medioambientais, claro que sí, pero bueno, consideramos bastante máis aceitada a parcela no polígono da Tomada que o que facían gobernos anteriores do Partido Popular, que tiñan a parte posterior do campo de Cabío, do campo da Alta, pois con todos estes vertidos de poda. Resulta que a xente dos sardineiros e brigadas levaban ali, pero non levaban só restos de poda, levaban absolutamente de todo. Levaban restos de ladrillos, de obras, e tamén vertidos incontrolados de cidadáns particulares imitando o que facía o Concello. Aquelo era un vertedoiro e era un espectáculo de ver nunha zona tan transitada e tan indicada para o paseo, para o esparcemento, para o turismo, e eso sí que clamaba o ceo moito máis que deixalo no polígono da Tomada. Pola miña parte, nada máis. Votaremos en contra, claro, e non estamos para nada de acordo con esta moción. Portavoz do Partido Popular. Bueno, mire, menos mal que reconocen por lo menos que están usando inadecuadamente las parcelas del polígono. Menos mal que reconocen que el estar haciéndolo como lo están haciendo fomenta que vecinos y no vecinos estén depositando allí. ¿Quién reconoció eso? ¿No reconoció nada de eso? Si me deja explicar. Es decir, si se está permitiendo hacer vertidos... Sin duda, sin duda. Pero también es cierto que cuando usted está utilizando una parcela y acumulando residuos, el que le pasa por allí piensa que es un vertedero y verte. Y que desde la administración, una propiedad de la propia administración local, se esté haciendo eso, lo que está haciendo es fomentando indirectamente que la gente lo utilice de esa manera. Usted me dirá que no, pero es una realidad, porque hay... y que ocurre en una propiedad particular del ayuntamiento, pues es más grave todavía y encima en una propiedad industrial de un polígono industrial, con los prejuicios que caso tercero. Si usted cree que eso está bien, nosotros creemos que no. Y como ya es algo que viene ocurriendo de forma reiterada, pues se lo hacemos ver. Entendemos que hay que hacer campañas de concienciación, pero creo que la primera concienciación tiene que ser por parte de la administración, que tiene que dar ejemplo a los vecinos. Tiene que dar ejemplo de la gestión medioambiental, tiene que dar ejemplo de la gestión de los residuos. Y esto no puede ser para acumular allí. Esto no puede ser. Esto, si usted cree que esto es una forma digna de tratar un cadáver, creo que no es una forma digna de tratar un animal.
Cuando hoy todos cada vez estamos más concienciados de estas historias, donde hay un acceso permitido cualquiera, no hay señalización, no hay nada, oiga, lo podían haberlo puesto un plástico por encima, poner unas vallas, poner... Si ustedes creen que esto es la forma digna de tratar un cadáver de un animal, pues oiga, allá ustedes con su concienciación, esto no es la nuestra. Y es curioso que siempre nos vengan con... Cuando acaban siempre es que el Partido Popular, sí, hombre, mire, el Partido Popular es el que ha hecho más por el medio ambiente de este municipio. Es el que consiguió clausurar el vertedero de la Curota, que yo no sé si usted se acuerda, me supongo que sí, porque tiene casi tantos años como yo o más, y se acordará de eso, ¿verdad que sí? Eso, ¿sabe quién lo clausuró? El Partido Popular. ¿Sabe quién hizo las 2 depuradoras de este municipio? El Partido Popular. ¿Sabe quién hizo el 90 y pico % del saneamiento? El Partido Popular. Oiga, ¿y qué ocurre? No somos perfectos, ni podemos hacerlo todo, pero hemos hecho la inmensa mayoría de las cosas. A ustedes le quedan hacer cosas y, oiga, es tan sencillo como señalizar, cerrar y, sobre todo, dar ejemplo. No verter donde no se puede verter, cuidar las cosas y tratar con dignidad a los animales. Eso es lo que hay que hacer. Yo entiendo que, oiga, yo no discuto con usted ni el protocolo, ni las circunstancias, ni la premura, ni la urgencia. Sí que discuto con usted y discrepo de que la utilización que se está haciendo de esa parcela, cómo se está haciendo, cómo se está fomentando y, oye, el trato indigno que se hace de estas cosas. Y yo, oiga, es lo que le recriminamos, por eso lo reprobamos. Y por eso pedimos que para esto no siga ocurriendo, se cierre la parcela, o al menos se limpie. Y si está limpia, pues oiga, es más fácil que nadie haga un uso inadecuado de ella y siga haciendo lo que ustedes hacen, que es verter de forma descontrolada ciertos materiales que allí no debían de estar. Atónito, que me dice atónito. Resulta que as persoas que van tirar líos entullos o fan pensando que fan correctamente e que claro, como é un vertedero... No, como que non dixo eso? Como que non dixo eso? Claro que o dixo. E nos trata aquí de realmente non sei de qué. Pero bueno, non nos vou autocalificar. Pero que é alucinante. E despois que nos poña de exemplo de medio ambiente o Partido Popular, perdone. Pero bueno, é increíble. Evidentemente, as obras as fixeron porque estiveron no goberno. Nos Pobra non pudo facelas, evidentemente. O Benegallo e o Partido Socialista aínda puderan ser si gobernaron. Nos nin existíamos. En todo caso, o vertedero do Curota está dando uns problemas gravísimos porque se descoidou por completo todo o seu mantemento e os redes lisiviados, o seu peche, todo. Nós cando echamos a lista todo completamente desfeito. É increíble o que temos que escoitar aquí. Pero bueno, eu, se me permiten todos, vou a felicitar a Concelleira de Medio Ambiente, evidentemente, polo traballo que está facendo, polos 112 composteiros que temos en as vivendas do noso Concello, os 3 que están comunitarios que están a punto de poñerse. Vamos a instaurar ahora a recollida do 5º contenedor e todas as campañas que se fan co aceite usado e todas as melloras que se están facendo. Señora Genoveva Bermo, as miñas felicitacións. E tamén, por suposto, a técnica de Medio Ambiente. Votos a favor da moción, votos en contra, e non se acepta a moción con 8 votos en contra e 5 a favor. Ten a palabra o portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular. Relativa a campaña navideña. Es evidente que la pasada campaña navideña ha demostrado ciertos problemas de desarrollo, no sé si por la improvisación o por la falta de gestión, pero creo que es un ejemplo de haber desaprovechado una oportunidad para al final tratar de hacer crecer nuestro tejido comercial, hostelero y sobre todo de tratar de transmitir alegría en unas situaciones complicadas para que la gente, oye, pues recuperara un poco de ilusión, incluso sirviera como incentivo y como palanca de crecimiento, de consumo y de alegría y sobre todo de felicidad en unas fechas tan señaladas. Creo que un ejemplo de ello es la tardanza en la iluminación. O sea, fuimos, creo que el último que lo colocamos. Creo que hemos colocado un sistema luminoso que no ha servido para atraer a nadie, donde incluso no se ha colocado ningún elemento decorativo en ninguna parroquia. Y que creo que ha habido falta de actividades en la calle y, bueno, el resultado es el que es. Creo que es evidente que las cosas no se han hecho de la forma adecuada y por ello lo que proponemos es que, para que no vuelva a ocurrir estas cosas, que se planifique con la antelación suficiente todas aquellas campañas que sirvan para potenciar el tejido comercial y hostelero y sobre todo la parte lúdica de nuestros vecinos, porque creo que ya no podemos seguir perdiendo oportunidades en ese sentido. Y también reprobamos a la concejala por realmente no aprovechar todas estas cosas que realmente son de una vitalidad importante y sobre todo muy necesarias para nuestro pueblo.
Partido Socialista. Ben, bueno, solicitan vostedes unha planificación das distintas campañas asociadas a datas especiais no longo dun ano. Decirlle que todas as campañas están planificadas, organizadas e se levan a cabo nas datas que lles corresponde cada unha delas. Se non o ven así, entón non estamos falando do mesmo concello. Falan vostedes de reprobar a unha concelleira como responsable dunha desastrosa campaña que tivo unha nefasta repercusión na hostelería e no comercio. Pois, a decir verdade, voulle a dar a razón nun punto. Foi unha nefasta planificación das festas navideñas, pero foi no por parte da Xunta de Galicia. Polo tanto, foi culpa do Partido Popular ao que vostede representa. A parte de non ter unhas directrices claras por parte do goberno galego, vendo todos como cada día caíamos en picado hacia unha campaña de Nadal moi complicada debido aos datos que estábamos a recibir a diario, non tivemos un bo xestor central en Galicia. Non estaba claro que é o que quería o señor Feijóo. Non reunións, non xuntarse máis de 2 familias, non aglomeracións. Pero solamente os recomendables, os recomendamos. Non fagamos actividades de reclamo para a xente, pero pódense facer actividades. Mensaxes da Xunta que eran recomendados solamente. E logo, sorpresa, 3 días de fin de ano, creo que o día 28, si volvemos a decembro, nos sacan unhas restriccións cara a esas datas, cara as datas de fin de ano e cara as datas do Día de Reis. E nos fala vostede de improvisación, e nos fala vostede de tardanza, e nos fala vostede de falta de actividades. Nin hubo improvisación, nin hubo tardanza, pois foi un Nadal organizado, cas actividades que había, se levou o Nadal ás parroquias, hubo Nadal no centro. Creo que, supoño que o explicará a concelleira, que se inaugurou o Nadal antes que outros anos, ou que eu recorde desde que vivo na Pobra, e hubo actividade navideña. Xa vos pode gustar máis ou gustar menos, xa podemos ter distintos puntos de vista. Pero o que sí me parece nefasto é a improvisación que tivo a Xunta de Galicia. Levamos 2 anos de pandemia e non podemos estar xestionando Galicia no último minuto, porque a xestión da Xunta con respecto ao Nadal non tivo ningún sentido. Era incoherente, medidas totalmente incoherentes que a estas alturas de pandemia tiñan que estar xestionadas con normalidade, axilidade e responsabilidade. E iso sí que é unha mala xestión da Xunta de Galicia. Gobernada, como dixen, polo Partido Popular, que si fixo unha desastrosa campaña de Nadal e que si tivo unha nefasta repercusión na hostelería e no comercio. Polo BNG. Bueno, nós, como sempre, non entendemos os acordos que se nos traen, non, para aprobar. Primeiro, se centra todo no que son as campañas na campaña de Nadal. Bueno, pois centremos na campaña de Nadal. Aquí di que o primeiro acordo se solicita que se planifiquen con antelación precisa as distintas campañas e concretamente a de Nadal. Bueno, a campaña deste Nadal foi raña, non? E gaña, non? Unha campaña que iba perfectamente planificada porque foi unha campaña que xa se fixo ano pasado e hubo tempo suficiente incluso para facer as valoracións e incluso os erros por parte do propio sector e mellorara para este ano. Co cal, a planificación pois foi a correcta. E como esa, outras campañas, e decir que se desenrolou porque tanto o sector como os clientes pois estaban de acordo e quedaron moi contentos con esa campaña. E o segundo punto, onde di reprobar a la concejala de Turismo, exactamente pola desastrosa campaña navideña e polo que repercute de maneira desastrosa no sector da hostelería e comercio, eu penso que descoñecer tanto a responsabilidade e o papel o que ten que exercer unha concelleira, así como pode supoñer a campaña de Nadal, bueno, pois para o impacto que pode ter económico nos negocios, non? Decir que se a campaña foi desastrosa non foi por unha campaña de Nadal, senón que tristemente foi pola situación
a que estamos vivindo, porque moitas veces o que che leva é a tomar decisións casi de inmediato e non por unha campaña de Nadal, porque xa decimos, achacar que unha campaña poda ser repercutir tan negativamente nas campañas que nos decimos comerciais que son por temporada, pois pensamos que é un pouco descoñecer o que é o sector. Ten palabra a conselleira de Turismo e Promoción Económica. Xa. Bueno, boas noites a todos e a todas e, bueno, quixera sumarme a felicitación á Concelleira de Medio Ambiente, que creo que é un exemplo de boa xestión e que pon o medio ambiente hoxe encima da mesa, e creo que os pobrenses e as pobrenses o teñen moi claro. Hoxe na Pobra falase máis de medio ambiente que nunca e creo que todos somos conscientes de iso. A partir de aí, vou empezar analizando a exposición de motivos que xustifica, según o punto de vista do Partido Popular, a reprobación do traballo desta concelleira, que é a concelleira de Dinamización Económica, nas miñas competencias, non? Nas miñas obrigas e, bueno, que non o fago sola, evidentemente, cun equipo. Empieza diciendo a exposición de motivos la improvisación en el desarrollo de la pasada campaña navideña por parte del equipo de gobierno ha ocasionado la que ha sido la peor campaña navideña de nuestro municipio. Non sei en que se basa o Partido Popular como pode asegurar que hai falta de ou que hai improvisación. Porque eu llevo a dar datas. A día 8 de outubro xa había unha campaña en marcha no canal Rías Baixas. Se había, podolle incluso poñer aquí o anuncio, o spot publicitario que saiu durante un mes, o mes de outubro, cun anuncio que era Comercio da Pobra facendo vila, mercar na Pobra e apostar polo futuro. Aí houve un investimento importante de máis de 2.000 euros coa idea de fomentar xa o consumo no Concello da Pobra do Caramiñal. Isto estábamos xa planificando no mes de setembro. No mes de outubro tamén, en concreto o día 13, tras convocar aos comerciantes, as persoas comerciantes deste Concello, houve unha reunión no que esta concelleira, xunto coas persoas coas que traballa, se reuniu cos comerciantes que tiveron a ben, que foi máis de dunha dúcia, e outros a través de redes, neste caso do WhatsApp, non? E ademais por videoconferencia, donde se planificou conxuntamente o que ia ser a campaña de Nadal. De aí se falaron de moitos temas e entre eles se decidiu volver a poñer en marcha a campaña Raña e Gaña, que foi unha campaña que outra vez este ano chega a mover 80.000 rascas ou rañas que supoñen, pois, non quero ser tan optimista como foi o ano pasado, porque é certo que este ano é un ano diferente, pero que pon en movimento tal vez ao redor algo máis de 700.000 euros. Polo tanto, desde o principio, xa empezando o outono, se estaba preparando non só conxuntamente co que o sector de comerciantes o que ia ser a campaña de Nadal. Ademais, nesa reunión falaste moitas cousas, repítese a aposta polo concurso de fachadas e decídese que, como ano pasado, se volva a revertir pois todo o que son os premios, un investimento de 1.500 euros que se fai directamente na Plaza de Abastos. Se decide que son 5 cestas que se poñen a disposición pois dos gañadores por parroquia, que se fai un concurso por parroquias, evidentemente, para fomentar esa ilusión do Nadal en cada curruncho da nosa vila. En todo, si é unha forma de facelo, invertindo un pouco, pero pois de alguna maneira invitando a xente a compartir o Nadal. Creo que hai en redes sociales que suelen usar bastante a menudo, non? Algúnha persoa do Partido Popular comentaba que como non queríamos gastar cartos, entonces animábamos a xente a que autodecorara a vila. É certo que se participamos todos, a marxe dos cartos que gasta o Concello, imprimimos maior alegría e máis emoción. Pois no Nadal tanto que eso é bo para todos nós, pero tamén evidentemente para o comercio, non?
Por outro lado, puxemos en marcha outro ano o Mercado do Nadal, que supuxo que 7 comerciantes puideran abrir o seu posto. Algúns que teñen comercio online tiveron a oportunidade de dar a coñecer os seus produtos e estar aí durante todo o mes vendendo. Polo tanto, tamén apostamos polos novos comerciantes. Aí hubo 7, 4 deles eran da Pobra e o resto eran da comarca de Cerquiña, Palmeira, Ribeira. E aí estiveron durante... Por certo, abrindo, incluso cando chovía, porque lles compensaba e lles valía a pena, totalmente gratuito, apostando pola xente que vive do comercio neste concello. Non poden vostedes decir que aquí se improvisou. Non se improvisou en ningún momento. En ningún momento, desde o principio, acabou o verano, nos puxemos a traballar neste sentido. Ademais, apostamos pola publicidade. En Canal Rías Baixas, en Canal Barbanza, se fixoron 90 spots coa campaña Raña e Gaña, que ademais dá lugar a moito traballo. Evidentemente que non fago eu, que como saben teño outro traballo, que traballo no colexio, pero sí que fai o persoal que traballa na dinamización destas campañas. Significa coordinación cos comerciantes, coordinación con respecto a bueno, que é o listado dos regalos. Coordinación coa empresa que está facendo todas esas rañas. Coordinación coas empresas colaboradoras. Chamar as empresas colaboradoras que logo donan os seus regalos. Estamos falando de organizar 600 regalos. E, evidentemente, eso non é froito da improvisación. É froito do traballo e da seriedade con que este grupo municipal, este grupo de goberno e en concreto o grupo municipal de Nos Pobra ten como obxectivo traballar arreo por este concello. Evidentemente sempre todo se pode facer mellor. Eu non digo que non se podan facer as cousas mellor, pero que non vou personalmente a aceptar e que veña aquí dicindo que desde esta concellería se improvisa ou non se traballa. Iso non o vou consentir porque non é certo e non teñen unha base sólida para poder defendelo aquí neste pleno. Por outro lado, realízase a cabalgata de Reis e non solamente aquí, no centro, sino que chega a cada curruncho, levando esa alegría da que vostede fala e que parece ser que non viviu e que non viviu ninguén aquí no Concello da Pobra. Afortunadamente, si chegou esa alegría, por lo menos a través destas pequenas cousas, a moitos fogares, non? Ademais, hubo unha cabalgata presencial no centro da vila, onde puderon ir todos os nenos que puderon. Fíxose con seguridade e tamén planificado, porque supuxo unha planificación previa, donde houbo, pois, como sempre, moito traballo por detrás. E é unha falta de respeto a todas esas persoas que traballan por facer estas cousas, chegar aquí dicindo que improvisamos e non planificamos. E é a miña obriga decirlo e facerlle entender que eso non se vai a aceptar aquí neste pleno, por moito que vostede queira. Por outro lado, din que non había animación. Houbo animación na rúa. Houbo animación a través das actividades de xogos xa non me sale, tradicionais, que ademais sumaron a moita xente no Concello, moitos nenos e moitas familias. Houve animación a través de asociacións culturais. Por certo, algunha concelleira do Partido Popular, xunto coa súa asociación, sabe perfectamente que estaban contratados para amenizar un deses domingos e saben perfectamente cal é a razón por que se anulou. Que, por certo, cando falaron, que eu non o falei personalmente porque estaba noutro sitio traballando, claro, pero cando se falou sabía moi ben e estaba moi de acordo en que había que anular esa actuación. Por eso me sorprende que chegan aquí dicindo que non había actividades. Non é certo, tamén houve actividades na cabalgata. Decir todas estas cousas é falar por falar, chegar aquí e dicir, como non teño de que falar, vamos a reprobar as concelleiras. A unha reprobamos porque hai un golfiño e a outra porque é triste e oscura, ou polo menos deixa o Concello triste e oscuro. Pois non lle vou aceptar, porque sería unha falta de respeto hacia a miña persoa primeiro, porque sou unha persoa moi traballadora. Podo facer mellor ou peor, pero nin improviso nin deixo de planificar. Eso teño moi claro, porque é a miña responsabilidade. Pero sigo, non sei se podo seguir ou teño que deixalo para máis tarde. Vale. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, en primer lugar, ya por el final, mi intención nunca es faltar al respeto a nadie,
Perdona, nosotros lo que criticamos son actuaciones políticas. Si usted lo lleva a nivel personal, es cosa suya. Y no le faltamos ni el respeto a usted, ni a las personas que colaboran, trabajan y muchas de ellas, incluso de forma desinteresada, tratan de animar y dar vida a nuestro municipio. Nunca lo hemos hecho y nunca lo haremos, aunque ustedes quieran insinuar lo contrario. Creo que la realidad es la que es. Yo no dudo de sus buenas intenciones, ni dudo de que hayan hecho parte del trabajo y de que las cosas que se han hecho le han dado mucho trabajo. La realidad es la que es. Si ustedes salen, supongo que habrán salido. O vivimos en pueblos distintos, pero oiga, yo he estado en la Navidad por muchos sitios y oye, la verdad es que las más tristes y paupérrimas de toda la comarca han sido las de la Puebla. Si empezamos por el alumbrado y acabamos por la vida en la calle. No, es que esto es así. Esto es así. Y las condiciones, el COVID, que ya sé que es el COVID, o la Xunta, es que son iguales para todo el mundo. Es decir, oiga, es que al final, yo entiendo que ustedes, oiga, la realidad no les guste que ocurra como ustedes no quieren que ocurra, pero es que las cosas son como son. Y oiga, yo solo soy, oye, no digo portavoz, pero sí que realmente, le indico muchas de las cosas que me han dicho comerciantes y hosteleros de nuestro pueblo. Y los hay que están contentos. Tampoco no le voy a decir, no le voy a decir que tenga, pero sí que la realidad de nuestro municipio en estas Navidades es que, oiga, no hemos sabido ni aprovecharlas, yo no digo que ustedes hayan puesto anuncios hace 3 meses o no sé qué, pero mire, no ha servido para atraer a vecinos de otras localidades, para que vengan, disfruten, y no ha habido alegría en la calle, porque en la calle, fíjese, si no había casi ni niños. Y eso es tan sencillo como, mire, estabas aquí a las 8 de la tarde y ibas a otro municipio, a Reboiro, a Ribeira, o no, y vías otro ambiente totalmente distinto. Yo entiendo que eso no es fácil, yo no he dicho que fuera fácil, ¿eh? Ahora sí que, oiga, si usted me quiere decir a mí que lo del alumbrado estaba planificado, pues oiga, si ponemos menos alumbrado que ningún año, pues oiga, está bien, es una buena programación. Es decir, si yo no estoy diciendo que no lleve mucho trabajo, o poco, o regular, o que ustedes no tengan implicación, la realidad es que el resultado es desastroso. Y creo que las cosas hay que hacerlas de otra manera. ¿Sabe por qué? Porque los tiempos pasan y las oportunidades que se desaprovechan no vuelven. Y todo es importante, sobre todo para las personas que están ahí fuera, para los que tienen que abrir todos los días la persiana, para los que tienen que abrir todos los días la mesa. A eso es importante todos los días que reciban ayuda. Y aparte de eso, creo que, oye, eso, pues incluso en las circunstancias que estamos de COVID y demás, pues oiga, transmitir alegría y felicidad es algo que sería importante, aunque solo fuera a nivel anímico para los vecinos. Creo que la Navidad que nosotros hemos vivido debe ser totalmente distinta a la que han visto ustedes. Yo no les quito el esfuerzo, ni el trabajo, ni la inquietud, ni la iniciativa, pero yo los que les critico a ustedes es el resultado. Y creo que, oiga, lo que no podemos ya es errar. Y es lo que está ocurriendo. No sé si por falta de planificación, por falta de acierto, por falta de lo que ustedes quieran. Pero la única realidad es que, oiga, hemos sido, por desgracia, hemos tenido que pasar las peores Navidades de muchos años, y sobre todo, ya no digo por las circunstancias especiales, el presidente de la Xunta, que debe ser que solo gobierna para la Puebla, no lo sé, pero oiga, la realidad es que vamos a los municipios vecinos y yo he visto gente de la Puebla en otros sitios y no he visto casi nadie de fuera en nuestro municipio. Que el comercio ha funcionado, lo hubiera funcionado más si hubiera venido más gente, que no ha venido. Y creo que nuestra responsabilidad política es aprovechar ese trabajo, esos gastos, para que realmente, oye, potenciar las cosas, sobre todo cuando hay muchos sectores en nuestro municipio que lo están pasando mal. E por do socialista, algo máis? Bueno, eu fago fincapé na Xunta de Galicia porque vostede di que foi unha campaña nefasta navideña. E eu creo que tamén lle dou a razón, pero non por parte deste goberno, sino por parte da Xunta de Galicia. Vostede di que non veu nenos na rúa. Eu salín en algunha actividade de rúa e a verdad é que había nenos detrás desa actividade, incluso percorrendo as rúas. E salín ao mercado de Nadal e había xente na plaza do Cantón. Quero dicir, eu non sei onde vostede saleu. Ao mellor é que, como vostede dixo, que veu xente noutros sitios, ao mellor é que vostede estuvo noutros sitios. Evidentemente non llevamos a prohibir a xente que non vai a Boiro, nin a Ribeira, nin a Santiago. Creo que todos nos movemos por diferentes sitios.
Temos dous puntos de vista diferentes. Vostede ten todo o dereito a vivir unhas navidades tristes, eu tamén as vivín por outros motivos, porque a situación era que era, non era unha situación fácil nin agradable, sobre todo cando xa tiñamos nas nosas cabezas que iban a ser unhas navidades pois máis normalizadas, e non o foron, xa sabemos todos por os datos que foron, pero sí que é verdad que eu tampouco podo decirlle que e consentirlle que diga que isto é como di aquí, un desastre, unha improvisación e que todo está mal feito, porque non é verdade. Eu coñezo o traballo desa campaña navideña, o traballo da concelleira e de traballadores deste concello, e iso é faltar a verdade do que se fai. Estuvo perfectamente planificado, se fixo con tempo, eu o creo así, podemos discutir se hai máis ou se hai menos, ou se aquí chegou allí ou non chegou, eso podemos estar aquí todo o ano discutindo e seguramente non cheguemos a un acordo. Pero sí que é verdad que hubo un gran traballo detrás, co comercio, cos nenos, cos adultos, a cabalgata dos Reis Magos se fixo, se volveu a levar ao rural, os nenos puderon visitar con alegría os seus reis na Pobra do Caramiñal como en moitos máis concellos, a pesares de toda a improvisación na que nos mantivo a Xunta de Galicia hasta casi o último momento, se nos deixaba ou non facer as cousas ou como nos deixaba facelas ou non facelas. Eu xa non me vou a meter un pouco no día 28 cando saleu o conselleiro falando das medidas a tomar, porque eso sí que me pareceu moi pésimo para o que vostede di na moción, que se lle fixo moito daño ao sector hosteleiro. Eu creo que o daño se lle fixo precisamente desde o goberno galego e non desde este concello. Nada máis, eu felicitar a concelleira porque foi unha campaña navideña difícil e moi dura polos tempos que estamos vivindo, e volve a vostede a decir sempre o do COVID, parece que non quere que sea unha realidade, pero sí que o é, e fai que as cousas sexan moi complicadas. E debería de ter un pouquiño máis de humildade e decir e recoñecer que aquí que se traballa, porque parece que quere e está sempre con ese discurso de que aquí non se traballa, non se fai nada, todo se improvisa cando é faltar a verdade totalmente. E seguramente é faltar ao coñecemento de como funciona o noso concello. Bueno, nestes momentos agotadores de pandemia eu penso que o humor é curativo. Decirlle que nós o BNG non a vamos a reprobar porque sea triste e oscura, nós non pensamos que sea triste e oscura, aínda que si é certo que ao mellor se utilizara máis o vermello o fuxia de cando en vez, pois lle favorecería un poquinho máis, non? Entón, decir que nós traemos un acordo para reprobar por unha falta de irresponsabilidade, consideramos, e vos digo, que non é adecuado. E vamos a centrarnos na campaña do Nadal. Eu non vou entrar xa en todo o que explicou xa a concelleira pola planificación, pero incluso vamos ir máis alá. Claro que cada un, digamos que desenrola a campaña de Nadal que considera. E para nós, por exemplo, para o BNG, é moito máis importante que se nos vexa desde a luna porque temos millóns de luces, pois o mellor é moito máis importante facer que todos os nosos veciños participen nese Nadal como así foi, con todo o que se fixo. Co tema das fachadas. Algo importantísimo, que se quitou o que o Nadal do que pode ser o centro do pobo e se levou a todo o que é a zona do rural para que todos os nenos, neste caso tan complicado de pandemia, pudera ter acceso a disfrutar del, non? Como foi levar a cabalgatas, chocolatadas, etc. Por lo tanto, eu penso que son distintos conceptos a hora de desenrolar pois o que pode ser unha campaña ou unhas datas determinadas. E decirlle, insistirlle, como dixen na miña primeira intervención, que hostelería ou comercio non levaran unha boa campaña económica non se debeu á campaña do Nadal. Debeuse ás circunstancias e a decisións tomadas naquel momento que, lóxicamente, se tiveron que tomar e limitaba pois moitas series de cuestións. Importante é que a xente sea feliz para que merque, igual que é importante que teña bastante poder adquisitivo. Ten a palabra a concelleira de
Bueno, pois, se me permiten, eu continuo, non? Falaba da tardanza e improvisación agora do alumeado navideño. Se fixo como todos os anos. Todos os anos, ao longo do mes de outubro, falamos, hasta ahora nunca se fixo sempre se fixo contrato menor, non? Nunca se decidiu gastar unha cantidad inxente de cartos no alumeado público, non? Entón, o contrato menor, pois está en torno aos 18.000 euros. Este ano subiu un pouco, non lo dixeron un pouco tarde, empezamos como sempre, e ademais os concellos apostaran por máis, ou algúns concellos apostaran por máis alumeado público. Nos é certo que quitamos os motivos que había un motivo por parroquia, eso é certo que o quitamos porque tivemos que reducir de algún xeito para que non nos superara o contrato menor, o resto prácticamente quedou todo igual que o resto dos anos, non houbo menos, vale, pero sí que compensamos as parroquias. É certo que vostede non veu nenos, ao mellor pois porque non saliu, pero eu si vin nenos porque me acheguei ás parroquias e me acheguei ás chocolatadas das parroquias, porque as parroquias levamos chocolate, levamos doces, levamos as monitoras, levamos pintacaras, e a verdade, todos os nenos e nenas que se achegaron aos 7 lugares, as 7 parroquias que se levou na Pobra, pois disfrutaron. Foi a verdade estupendo velos no Camiño Ancho, velos na Ribeiriña, porque claro, para ver nenos e nenas hai que ir onde están os nenos. Nos pretendimos compensar a todas as parroquias invertindo precisamente con, por certo, empresas da Pobra, porque cando licitas alumeado público acaba ganando pois as licitacións, pois empresas, enormes empresas, cada vez máis grandes, pois andaluzas ou valenciás, pois nós invertimos os cartos do Nadal en todo o que foi un entramado de empresas daqui, da Pobra e da comarca, non? Entonces, do que se tratou de levar ilusión, evidentemente, pois levouse a donde se puido, porque logo houve outro problema. Evidentemente, o problema eran 300 persoas cada día enfermas de COVID. 300 persoas cada día, todos os días. Porque claro que foron tristes para min. Eu estive confinada 10 días. E como a miña familia, pois estiveron confinadas moitas familias deste pobo. E unha vila como a nosa que supera en pouco os 9.000 habitantes, ter 300 familias todos os días confinadas é un problema. Claro que o é. Non é que outros concellos non teñan ese problema, pero non teñen o número de habitantes que ten a Pobra. Evidentemente ten unha influencia e evidentemente eso se tuvo que notar nas rúas. Se notou porque tivemos que incluso suprimir actividades. Polo tanto, non é certo que houbera improvisación, non é certo que houbera tardanza, é certo que colocaron as luces máis tarde, porque normalmente as colocaban xa a principios de novembro, e este ano as colocaron xa a entrado de decembro. Non é certo que fóramos o último concello, siquera da Barbanza, en poñer as luces, que Boiro as puxo o día 10, mentras que vostedes cantaban aí a todo o mundo que non había outro como a nós, pois Boiro as puxo as día 10, e máis anunciouno tranquilamente, e non se xenerou o problema que vostedes, o Partido Popular, quixo xerar co Nadal na Pobra. Que triste, pero é certo. Quixeron utilizar o Nadal contra o goberno e aquí siguen intentando utilizalo. Ben, entón, non é certo que houbera improvisación, non é certo que houbera tardanza, non é certo que non houbera programación, todo eso estaba preparado de antemán. Houbo complicidade cos comerciantes e tal vez, eu iso non o dudo, esta campaña non fora igual de forte a hora de ingreso, non? Precisamente porque había moita xente na casa, moitísima xente. Recordo, e sinto ter que decilo, pero recordo cando o voceiro municipal do Partido Popular usaba o balcón da casa familiar para recordarnos cada día as persoas que perdían a vida neste país. Naquel momento o COVID era moi importante. E pasar por aquel balcón e ver aqueles datos era realmente terrorífico. Eu vexo que ahora mismo o COVID, que é o mismo COVID, ao mellor non saca tantas vidas, pero o mismo COVID non ten ninguna importancia para o Partido Popular. Non lle importa en absoluto esas 300 persoas e prefire centrar na acción de goberno dun goberno local a toda a responsabilidade que traen pois problemas tan graves como o problema sanitario que temos no noso país e en concreto na nosa vila. Evidentemente, cando as familias están na rúa, na casa non están na rúa.
Eso é evidente. Nunca tivemos tantas persoas confinadas, como houbo este Nadal. Este Nadal foi moitísimo máis difícil que o Nadal anterior. E iso o sabemos todos. Todos e todas. Por eso me parece penoso que veñen aquí a reprobar algo como a campaña do Nadal, independentemente que fora eu a responsable ou non fora o responsable. Paréceme un uso penoso de unha situación tan grave como vivimos no noso Concello e que sí levou tristeza a moitas casas, porque era imposible siquera xuntarse coa familia. Porque este ano foi totalmente imposible, porque en todas as casas tiñamos a alguén que estaba en cuarentena ou que estaba enfermo. E iso creo que é tan evidente que ter que explicálo aquí e ter que dar estas razóns aquí e que de verdade que non o podo entender. Non sei se vostede, o Partido Popular, pretende algún récord Guinness. Eu xa cheguei a esa conclusión. Queren chegar ao récord Guinness de reprobación de concelleiros e concelleiras de Concello Local. Porque non sei cantas reprobacións por temas variados traen aquí, algunhas sin siquiera ningún fundamento. E a verdade, teño que decirlo, sorpréndome. É certo que ter paciencia é unha virtude, sempre o digo, e aquí a verdade a practicamos moitísimo. Ten a palabra o concelleiro. Bueno, yo... Miren, no sé, yo la verdad creo que el único que coincido, bueno, no lo único, pero sí que creo que el eje fundamental de todo este debate que estamos teniendo es la apreciación que decía antes la portavoz del BNG de que tenemos quizás un modelo o unas de navidades distintas. Pero ya yo no discrepo de que cada uno, sobre todo cuando gobierna, quiera aplicar su forma de ver las cosas, válgame Dios. Ni lo vuelvo a decir, ni les discuto, ni le crimino el trabajo, el esfuerzo, y lo que sí creo que es una realidad. En igualdad de condiciones, porque parece que el COVID solo fue a la Puebla, parece que solo hubo 300 personas recluidas en la Puebla, parece que el resto de los municipios no lo hubo. Yo creo que solo es salir por ahí y ver. Si a usted le parece mal, yo no estoy aprovechándome ni del COVID, ni de la gente que ha fallecido, que oiga, ni es más, que creo que todos nos toca cerca mucha gente conocida que ya no está, y no soy en ese caso una persona que vaya a hacer nunca uso de esas cosas, aunque usted que pretenda hacerlo ver y entender, ¿entiende? Entonces, la única realidad es que, oiga, por los motivos que sean, yo no digo si ustedes al final dicen que ponen más alumbrado, gastan más dinero y ponen menos. Bueno, mire, yo lo que sé es que las navidades en nuestro municipio han sido tristes, pero no tristes por las circunstancias del COVID, que esas ya son las normas generales para todo el mundo, pero oiga, solo hay que ir a ver el resto de lo que ha ocurrido en el resto de los municipios, en Ribeira, en Boiro, en Nolle. Ahora, si ustedes están contentos con lo que han hecho, ya ustedes. Yo solo me hago público un poco de lo que te dicen los comerciantes, los hosteleros y la realidad de la calle. Ahora, si no les gusta la realidad, le vuelvo a decir, oiga, la culpa es del Partido Popular. Si quieren, ya llegan ustedes para felicitarse todos los días con todo lo que hacen, aunque no lo hagan bien. Nuestra labor es, oiga, criticarlos y decir las cosas no se hacen bien. Y creo que, oiga, si ustedes creen que lo han hecho bien, perfecto. Nosotros creemos que no. Y creemos que sobre todo, que es lo más importante, de todo, no es equivocarse una vez. ¿Sabe qué es? Es ir perdiendo oportunidades, porque la situación cada vez es más complicada y más compleja. Y realmente perder oportunidades para tratar de relanzar las cosas hace que las cosas cada vez sean más complicadas. Y esa es la realidad. Esa es nuestra realidad. Ahora, si ustedes creen que la culpa es de la Xunta, del COVID, de lo que ustedes quieran, pero mire, las condiciones son las mismas para todo el mundo. Lo que sí es cierto es que, oiga, no funciona la Navidad. La campaña navideña no funciona. No creo que fuera por mala intención, válgame Dios, porque solo falta que me digan eso. Pero sí que creo que no ha funcionado. Por muchos motivos y por diversos motivos. Creo que lo que tendrán ustedes es que analizarlos, verlos, y por eso le decimos que las cosas las planifiquen y las vean con tiempo, porque no ha funcionado. No ha funcionado. Ni ha servido para traer a gente de otros municipios, ni ha servido para que la gente de la Puebla sea feliz y contenta. Si ustedes creen que sí, oiga, es su percepción. Yo creo que en la calle lo que se palpa es otra cosa. Pero oiga, aquí vamos a cada uno a votar en conciencia en función de lo que cree, sin ningún tipo de animadversión, ni ningún tipo de faltar al respeto ni al trabajo de nadie. Porque la realidad es la que es.
Ben, votos a favor da moción, votos en contra, e non se aproba a moción con 8 votos en contra e 5 a favor. E, bueno, eu aproveito tamén para, por suposto, tamén felicitar a concelleira polo seu traballo. Ela sabe que detrás tamén ten un equipo importante como é o Concelleiro de Seguridade, o Concelleiro de Servicios Municipais, a frustración da Concelleira de Cultura porque esas medidas que non se sabía como iban a ser non permitiron organizar moitos eventos, un equipo que traballa o arreo e que o fixo o mellor posible, por suposto. Así que parabéns tamén polo traballo realizado. Decretos da alcaldía, estáse contados os decretos da alcaldía, non hai informes, mocións de urxencia, rogos e preguntas. Bueno, nosotros preguntamos de nuevo, hemos presentado varios escritos reclamando los expedientes judiciales, no se nos ha contestado, queremos saber si nos va a contestar en alguna fecha, si en alguna historia, si nos van a dar acceso a ellos, porque ya lo hemos reiterado en varias ocasiones y no hemos tenido acceso a ellos, yo creo que ha pasado un tiempo más que prudencial para ello. Sí, se les vai contestar. Pues lo mismo sobre dos solicitudes de información y sobre las reclamaciones y expedientes laborales que hemos suscitado ya en distintas épocas. Sí. Pero sin fecha, ¿no? Me supongo, seguimos sin plazos. Vale. Fagas preguntas. No, yo hago las preguntas y usted me conteste. Preguntas. Si sí. Recordarnos as preguntas que xa ten presentadas non procede. Bueno, pues yo le seguiré recordando las preguntas que he presentado y que no se me contestan. Que para eso estamos en ruego y preguntas. Si no, hay cambio. Tengo preguntas para hacer rogos e preguntas. Bueno, estoy diciéndole preguntas. Señor concelleiro, ten alguna pregunta ou non ten ninguna pregunta? ¿Cuándo nos van a contestar a la información que hemos solicitado sobre las instalaciones y el expediente y cómo están todos los permisos del módulo de atletismo del Alta? Eso é o único expediente que hai é o do POS e ten acceso a él. Es decir, que no hay nada más, pues nos contestan, muy bien. Quería saber por qué no se han retirado las boyas de cabío de la playa y que la mitad de ellas ya se han perdido por el mal tiempo. Non sei. ¿Ya se recuperaron? De las que faltan, las tenéis. Vale. Ben, gracias, señor concelleiro. Queríamos saber cómo está el tema de la iluminación del Estadio del Alta, porque sabemos que hay problemas en los partidos de fútbol, incluso con algún expediente o algún acta reflejada sobre ello. Non teño conocimiento. Si se concelleiro Porte sabe algo sobre ese tema. Perdón. Sí. Non, o que sí estamos facendo é facendo un estudio de mellora da iluminación do campo da Alta para facer o mismo que fixemos no campo de Cadreche, que se sustituíron todas as luminarias por LED e o resultado foi moi bo. Entón estamos facendo o mismo co campo da Alta coa intención de que, nun futuro próximo pois a ver se podemos sustituílas e mellorar a iluminación. Ahora, non temos constancia deses problemas que di vostede. Bien, hemos presentado también una pregunta relativa al acceso al número de miembros, las condiciones, quién hace el criterio de selección en torno a la protección civil. Queríamos, no sé si nos van a contestar o no. Eso o presentamos esta semana ainda. Sí. Nos, evidentemente, dirixiremos ao xefe de, Concello de Seguridade e ao xefe de Protección Civil. Xa está o expediente creado e... presentamos dos escritos relativos al camino que ahí existe una sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Galicia donde dice que un camino es municipal, de titularidad municipal, y queremos saber por qué no se ha abierto todavía y por qué siguen esas circunstancias cuando ya hay una sentencia judicial que acredita y obliga que realmente el camino es público. ¿De cuándo era la sentencia? 2015 o a finales de 2014, quiero recordar. 2014. Sí. Ya le contestaremos. Pero de 2014. Ya nos contestarán, muy bien. Queríamos saber si es que no los invitaron o cómo es que no había ningún representante municipal en el homenaje que se le hizo a don Vitoriano García Martí en Santiago de Compostela la semana pasada. Eu non estaba no Concello, non estaba en Galicia.
Sí, cursaron invitación. Y no asistió nadie del ayuntamiento. Igual que no asistió nadie el 5 de enero al homenaje a don Ramón María del Valle Inclán. En ese caso eu estaba confinado. Pero Bueno, yo no hablo de usted. antes son eu que asisto e estaba confinado. Bueno, en compañía da Consellería de Cultura moitas veces. Queríamos saber por qué no se solicitaron auxiliares a la asociación, bueno, a la Agencia Gallega de Seguridad este año, porque nos sorprendió que en el listado no aparezca el municipio de La Puebla. E non se solicitaron porque non se van a precisar hasta o verán. ¿Perdón? Non se precisan hasta o verán. Agora temos xentes... Plazo de solicitud ya Non se poden solicitar ao largo do ano. Pero la intención que es solicitarlos, porque yo vi el listado y como no aparece el Ayuntamiento de La Puebla de Caraminal y hay un problema de inseguridad, pues me sorprende que no se pidan los auxiliares. Pero hay un plazo de solicitud que no se... Es decir, hay un plazo para solicitarlos que no se ha cubierto. No se ha hecho la solicitud pertinente en el plazo correspondiente. Si no, no hay un listado donde hay... Xa non se fixo ano pasado e nos deron os auxiliares. A ver. De feito, podemos pedirlos en calquera momento. Pero la intención es pedirlos luego. ¿Se han cubierto ya las plazas que faltaban por cubrir de la policía local? Ahora mismo acaban de tomar posesión 3 axentes, xa tomaron a principios de xaneiro o axente que veu por mobilidade e están cobertas todas as plazas menos a do oficial que solicitou a excedencia, que creo que xa se informou aquí. Non sei se quere engadir algo o concelleiro de seguridade. Con eso tenemos toda la plantilla cubierta. Con lo que entonces empezaremos a cubrir los turnos de noche, festivos y todas las 24 horas. Y entonces, si no cubrimos todos los turnos, ¿por qué no pedimos los auxiliares? No, pero bueno, tradicionalmente os auxiliares só se contrataron nos meses de verán. O que pasou nos últimos anos foi precisamente polo COVID, que non ten a culpa de nada, pero a veces ten culpa de algo. Bueno, como no nos dieron información de lo que hablábamos antes de reclamaciones de los expedientes laborales, entendemos, bueno, somos conocedores de que hay unos despidos de unos auxiliares que han tenido que readmitirse por sentencia judicial, que han tenido una condena de una indemnización de creo que 7 meses o 8 meses por no de salarios de tramitación, y nos queríamos saber cómo está ese tema. Creo que ese tema é mellor que acceda aos expedientes, porque hai asuntos que son datos persoais que non sei se podemos falar aquí públicamente. Entonces, que sexa a través da Secretaría Municipal que lle dé acceso aos expedientes e despois, se ten alguna dúbida, consulte. Pero si hemos pedido el acceso a los expedientes y no nos lo dan... Pero públicamente aquí non vamos a falar de asuntos persoais de... Pero yo no estoy hablando de nadie en concreto, de personal. Yo creo que nosotros tendremos derecho a saber si realmente hay una condena de ayuntamiento o no porque no ha cumplido o ha contratado de forma irregular y si hay una condena de una... Obriga a dar unhas explicacións que preferimos non facelo públicamente. Así que... Bueno, públicamente no, privadamente tampoco, con documentación tampoco, pues no sé cómo entienden ustedes cómo es su término de la transparencia. Non dá pé a que faga ustedes valoracións de ningún tipo. Faga as preguntas e limítese a facer as preguntas. E non levantamos a sesión de inmediato. Sí, cuando usted quiera. Efectivamente. Hemos pedido en retiradas ocasiones, durante creo que 4 o 5 veces, el acceso a la información del expediente y la situación como de la piscina municipal y no se nos ha contestado. Pues ya dará acceso. ¿Existe alguna reclamación del concesionario de la piscina?
Sí, existe, sí. Reclamación económica. Sí, De que importe? non sei. Está o Departamento de Intervención traballando na resposta que hai que darlle. Pero hai unha reclamación ou hai máis de unha? Dúas presentaron unha nun momento e vou presentar unha máis adiante, máis tarde. E nos van a dar acceso a esa información? Como está el estado das instalaciones de la piscina municipal? Non o sei exactamente. Tampouco Sí, o sabemos. sí que están agora facendo a revisión a posto a punto para abrila. Vale. Bueno, esperamos que el próximo pleno... Non nos esperamos tengan nada. Hai contestado algunha todo. pregunta máis? Vale, pois boas noites. Levantamos a sesión.